Orgullosos de abandeirar as súas cidades, os mozos e mozas que participan na 12ª edición dos Xogos do Eixo Atlántico concentráronse na Praza de San Marcos. É sempre un grande orgullo representar o meu concello, que é o mellor do mundo. Para min é unha honra levar a bandeira de Narón, porque estou representando o meu concello. Houbo saúdos entre as distintas delegacións, benvida e intercambio de impresións coas autoridades e organizadores. Para mí é moi importante porque é mi cidade de pequeña e é mi segunda vez que lle levo. É moito orgullo. A cidade de Lugo é anfitrioa desta 12ª edición xunto a Monforte e Sarria. 1.850 rapaces de ata 16 anos representan os 29 municipios e entidades locais de Galicia e norte de Portugal que participan nas probas deportivas. Participar nos Xogos do Eixo Atlántico parece moi divertido e está moi ben. Os de Sarria imos participar en fútbol e en gimnasia rítmica. Romanos e castrexos, precedidos por cántigas e flores, abriron o desfile das delegacións que percorreron as rúas de San Marcos e a Raíña, cara a Praza Maior. Os cabezudos da Nosa Señora da Agonía de Viana do Castelo e os cigarróns de Verín acompañaron a mocidade na súa marcha, pechando filas os caretos de Macedo de Cabaleiros e Braganza. A comitiva chega á Praza de Santa María para tomar parte da cerimonia de apertura. Os xogos reúnen a máis de 5.000 persoas entre participantes e membros da organización. Lugo enchese novamente de luz, color, iluminación, espírito deportivo, competitivo, unha competitividade sana, pero en definitiva enchese dunha semana de convivencia de nenos, nenas, rapaces, rapazas vidos de 29 concellos de Galicia e de Portugal e para nós esa é a maior satisfacción. É verdade, é uma organização entre três cidades que naturalmente nos mobilizam muito por trazer até esta parte também da Galiza os Jogos do Eixo Atlântico e aquilo que nós esperamos é que esta organização possa superar aquilo que aconteceu há 2 anos atrás e propiciar a todos estes jovens que aqui estão um espírito de união, um espírito de convívio e obviamente ótimas condições também para competirem do ponto de vista desportivo. A institución provincial é a patrocinadora oficial do evento, o que achega 100.000 euros. A Diputación de Lugo é a que máis invierte en deporte na comunidade autónoma galega e creo que é unha ledicia ver a plaza che de xuventude nunha provincia que está envellecida, rodearse de chavales tamén é agradable, non? As competicións desenvolveránse dende este mércores día 5 ata o domingo 9. Participarán en 9 categorías deportivas diferentes, incluídas as modalidades adaptadas de atletismo e natación en Lugo. E este evento considero de enorme importância, de grande motivação para os atletas, neste caso natação adaptada, em especial para aqueles que menos oportunidades têm no âmbito europeu e mundial. Como novidade, inclúen este ano gimnasia rítmica, será en Sarria. Estou moi orgullosa de participar na primeira vez que se fai gimnasia rítmica nos Xogos do Eixo Atlántico. En Monforte xogarán o voleibol. Participamos en natación e voleibol e gimnasia rítmica. Creo que vamos a facer mellor en voleibol. A nos participar nos xogos parecenos que é unha experiencia moi divertida e que é irrepetible, a verdade, porque porque así coñeces a xente de outras cidades e faz o que máis te gusta que é o deporte realmente. Representamos ao noso claro, concello. representas o concello tamén, é un honor, a verdade. A inauguración do xogo rematou cun vídeo con imaxes da provincia de Lugo realizado pola Fundación TIC, homenaxes e a entrega do trofeo Xogo Limpo á delegación de Vilanova de Gaia.